parroquia de San Francisco Xavier. Xa pasamos o Ecuador de todas as actuacións que van tendo lugar nesta parroquia. A Comisión de Festas intenta facer o mellor posible e satisfacer todos os gustos. Empezamos o día 20 coa actuación da banda da Unidade Militar do Corpo Xeral de Mando a Maniobra, que é do Exército, que nos deditou aquí con todo tipo de música, desde a música militar, música de películas, música dedicada a Carlos Santana, etc. A semana seguinte, o día 27, o grupo de cámara Orfeus San de San Francisco Xavier, que sai aquí, tamén xa aquí o nome noso de San Francisco Xavier, nos deleitou con música barroca, de Vivaldi, de outros músicos da época do século XIX. O día seguinte, os digo que para todas as realidades, nos acompañaron a Escola de Acordeóns da Coruña e o grupo Foliadas da Mariña, que aí mezclaron acordeóns con música tradicional. O sábado tuvimos a honra de recibir por primeira vez, xa tuvo no Pilar, a Coral Polifónica Elenco, que nos dedicou a primeira parte con música religiosa e a segunda parte con música galega, tradicional galega, adaptada ao coro. E hoxe, seguindo, temos a enorme satisfacción de recibir a un dos grupos máis coñecidos en todo Galicia e parte do estranxeiro, onde acuden con moita frecuencia, que o coro da agrupación ou da Asociación Cultural Sacarandaina. Sacarandaina saben vostedes que non soamente se dedica á música tradicional, que a base dela, porque, por exemplo, o grupo de música tradicional recolle polas aldeas todo tipo de cancións e música que nosos antergos nos van traspasando, transmiten a través do grupo de baile do coro que hoxe nos acompaña. Pero na mesma agrupación hai a escola, que aí hai todo tipo de actividades, enseñan todo tipo de instrumentos, de gaita, tambor, clarinete, acordeón, guitarra, actividades como pintura, óleo, pintura de acuarela, etc. Hasta hai exercicio para xente maior. Entonces, quen máis e quen menos aquí nesta cidade non pasou ou tivo relación con Sacarandaina. Personalmente, a mí é unha grande satisfacción presentalo porque me atañe personalmente, que a miña familia, parte de miña familia e outro tipo de xente, amigos que pasan por esta agrupación, e temos todos un cariño especial. Esta agrupación fundouse no ano 1978, e daqui quero mandar un recordo especial que xa faleceu a Felicitas San León, que era amiga persoal, porque a conocía da súa irmán. Entonces foi unha das culpables de que isto seguir adiante, pero depois veo a xente nova detrás dando todo o que trae. Para rematar, todo o mundo fala da canteira do Deportivo, da canteira do Celta, pero a mellor canteira que hai na Coruña deste música de é Sacarandaina, porque a Sacarandaina hai desde nenos, benxamins, cadetes, juvenil A, juvenil B, senior, que é o grupo que dirixe Quique Peón, pero esta xente que está detrás non sei en que tipo de os podo meter. O único é prebenjamines, porque outra cosa non pode ser. Entonces, pero teñen a ilusión dos nenos como de cadetes. Entonces, vamos a deixaros que nos mostren a súa sapiencia musical. Están dirixidos por Felipe Sá. Vamos a adelantar a Felipe Sá con un forte aplauso. Él irá presentando todas as canciones. Muchas gracias. Santo Cristo de Fisterra, Santo das barbas douradas, deixanos pasar con ben as laxas da Touriñana. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Nosa Señora da Barca ten o tellado de pedra, ben o podía ter douro miña Virxen
non me das subido, xa que baixo un pouco. Boas tardes, noites, moitísimas gracias a todos. Collo sin mellor. Pola vosa presencia. Bueno, agradecidísimos de estar un ano máis aquí. Dicía aquí o compañeiro presentador que Xacarandaina é moi coñecida a nivel nacional e internacional, pero o coro de Xacarandaina é coñecido por vir todos os anos á parroquia San Francisco Javier. Moitísimas gracias. Para nós estáse convertindo xa nunha tradición e a verdade é que cada vez que recibimos a chamada para participar das vosas festas, pois eu creo que non hai ninguén que diga que non. Que di que non, nin siquiera nun día de tanta chuvia, un día que tan pouco apetecible está como hoxe, e sin embargo temos a certeza de que vimos a un sitio onde se nos quere moito e así nos lo demostrades non solamente cos vosos aplausos, sino tamén ca vosa presenza. Moitísimas grazas. E nos intentaremos ao longo desta tarde, igual que o fixemos nos 2 anos anteriores, pois acompañarvos nas vosas festas, pois facendo un percorrido pola música do noso país, pola música tradicional, que como ben dicían, pois, bueno, Xacarandaina leva xa casi 50 anos pois facendo e demostrando e amosando a toda a Coruña, a toda Galicia e a todo o mundo. Deste xeito, non podíamos empezar o noso concerto deste ano sin empezar por algo tan da Coruña como é esta xota coruñesa de Fisterra. É unha peza recollida de Xacarandaina e que se fixo moi popular. E nós non deixamos de facela nunca en ningún dos nosos concertos. Iredes vendo ao longo de toda a tarde como vamos a ir facendo un percorrido polos diferentes estilos do que nos facemos, esperamos que sexan do voso gusto. Unha das patas tamén un pouquiño que toca o noso coro tradicional, pois é a música máis, digamos, popular. Esa música, digamos, que forma parte do cancioneiro e da escolma das cancións propias que todos recoñecemos. E neste caso nos vamos a facer unha chega á vila fermosa de Pontevedra e dedicamos para todos vós a cantiga de Pontevedra. Ourense de Limoeiro.
xaponeses han de saber ben, han de saber ben, han de saber ben, polo mar abaixo vai unha sartén. Ten unha pipa no monte, San Antonio da Caeira, ten unha pipa no monte, as mulleres beben viño, os homes augada fonte, os homes augada fonte. Ai la lelo, ai la la la, e no medio da ría, o compás do cantare, o ventiño que viña de lonxe, iballe a ventana petare, iballe a ventana petare, ai la lelo, ai la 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 la. como sempre que vimos aquí, sempre vimos moi ben acompañados, como non pode ser de outra maneira que polos gaiteiros, polo grupo musical instrumental de Xacarandaina. Eles axúdannos, sempre acuden a nosa chamada,
non só hoxe, sino sempre que podemos. E fan moitísimo máis rico o noso repertorio, como por exemplo na seguinte peza que imos a interpretar. Como sabedes, o director do noso grupo, o director de Xacarandaina é Enrique Peón, Quique Peón, coñecido por creo que prácticamente toda a Coruña, non? E Quique foi unha das persoas responsables de que Xacarandaina teña un repertorio propio. Foi unha desas persoas que promoviu as recollidas polas aldeas e que fixo que chegásemos a día de hoxe con un repertorio tradicional propio, cunha seña de identidade característica e que se non se perdera ningún solo ápice. Pero ademais é o promotor de que o coro de Xacarandaina, que somos un coro recente, un coro noviño, pre-benxamín, como nos dixeron na nosa presentación, pois que collamos esas melodías desas recollidas tradicionais que Quique Peón nos achegou e que fagamos pois unha interpretación delas dun xeito coral e acompañados polo grupo instrumental. Para todos vós, a Xota de Cis, do Concello de Abegondo. Bueno, chegamos a un momento así un poquinho íntimo do concerto, non? Estamos moi acostumbrados a cando falamos de Xacarandaina e cando falamos da música tradicional, pois a
a escoitar foliadas, xotas, muiñeiras, pasodobles, todo con moito ruido, non? Con moito ruido. Pero en Galicia, na música tradicional, tamén contamos con música moito máis íntima e con música que chega directamente á alma, non? E iso son os alalás. E nós como coro galego, como coro tradicional galego, pois nos sentimos na responsabilidade de ir incluído pouquinho a pouco alalás ao noso repertorio. Esos alalás son esas melodías que nos fan sentir a nosa música e sentir o noso país desde o máis profundo. E ademais, facendo referencia ao alalá que imos a facer agora, pois tamén é un guiño que queremos lanzar a esas letras galegas que este ano, como todos sabedes, se lle dedicaron a poesía oral, a poesía popular, e que maiormente nos sentimos na responsabilidade de atribuir esa poesía oral e o chegar estes días a poesía oral a todas esas pandereteiras e cantareiras. Pero tamén me corresponde dicir que responsables de chegar aos nosos días cunha riqueza moi grande na poesía oral, pois moita desa responsabilidade tiverna os coros galegos. O primeiro coro galego, Aires da Terra, finais do século XIX, dirixido por Perfecto Feijóo, foron completamente pioneiros. E desos coros galegos naceron moitísimos outros, como por exemplo nos pasa aquí na Coruña, que temos un coro de máis de 100 anos, Cánticas da Terra, o que lle pido un grandísimo aplauso. Pois dese arquivo tan interesante que ten Cánticas da Terra, recuperamos este alalá, que era un alalá ao estilo, un alalá do coro galego Aires da Terra, pero que o estrenou na cidade da Coruña no primeiro cuarto do século XX, Cánticas da Terra no Teatro Rosalía. E nos hoxe, na parroquia de San Francisco Javier, vamos a volver a interpretar. Esperemos que vos guste o alalá de Pontevedra. Viva
moitas grazas por permitirnos, ¿no? Permitirnos pues, volver a facer esta peza aquí na cidade da Coruña, unha peza que, como vedes, creemos que está moi cargada de simbolismo, moi cargada de emotividade. E imos a seguir nesta línea, pero xa con un pouquinho máis de ánimo, ¿no? Imos a interpretar dúas foliadas xuntas en unha, e ao estilo e en honor a ese coro galego Aires da Terra. Nos chamamos de foliadas dos aires da terra e veredes que teñen unha estrutura diferente a outras foliadas, porque neste caso os aires da terra eran un coro, pero tamén eran gaiteiros, e aquí lle vamos a dar moito protagonismo a estos grandísimos gaiteiros. Para todos vós, foliadas dos aires da terra. ¡Bravo!
un aplauso especial para o noso gaiteiro Nacho, para os nosos 4 instrumentistas, pero Nacho neste caso porque cando lle pedimos ser o protagonista non é fácil decir que si ser o protagonista, pero hoxe foi o protagonista e así debemos fixo en homenaxe a esos grandes gaiteiros como son os Aires da Terra. E además vos dicimos outra cousa que non a quixen decir antes por si salía mal. Estrenamos a peza hoxe aquí para todos vos. E agora que levamos un pouquiño de calma, pois xa nos apetece un pouquiño movelo corto, non? O corpo a todos e todos, para todos vos, vai te lavar. Pois vamos a comenzar xa coa segunda parte do noso concerto e vamos a volver a dar un descansiños gaiteiros para volver a esas pezas estrictamente vocais, non? Como vos dicíamos,
nos bebemos de diferentes fontes, non? E unha das fontes das que nos nutrimos e buscamos o noso repertorio, pois son todas esas grabacións que non solamente Xacarandaina pois tivo ben recoller, sino, pois como neste caso, algún musicólogo estranxeiro que tivo a... Gracias, que tivo a bondade de aparecer en algún momento da nosa historia este século XX por Galicia e recoller nas súas grabacións pois melodías que chegaron intactas aos nosos días. E alá, pola zona do Morrazo, no Ío, onde hai un entroido fantástico, pois ali apareceu unha recollida dun mix de melodías populares que además tiñan a particularidade de que se cantaban a voces. E a nos pareceu-nos moi interesante recoller ese mix, leválo e facelo a nosa maneira e reinterpretar o que nós chamamos a xota do Ío. Vente vindo, que eu tamén me vou andando. Fixen a cama na folla, o vento vai má levando, o vento vai má levando. Ai, la la la, ai, la la la. Xa fun a Marín, xa pasei o mar, xa comi laranxas do teu laranxal, do teu laranxal, do teu laranxal. Xa fun a Marín, xa pasei o mar. Santo San Andrés do Río, Santo San Andrés do Río, levábano para andar, nunca lle quixo pasar. O río de San Cibrán, o río de San Cibrán. Ai la la la, ai la la la. Zarandéate, moza, zarandéate ben, se non é pra este ano, é pro ano que ven, é pro ano que ven, é pro ano que ven. Zarandéate, moza, zarandéate ben. Chamáchesme moreniña a vista de tanta xente, chamáchesme moreniña a vista de tanta xente. Agora vaiche quedando moreniña para sempre, agora vaiche quedando moreniña para sempre. Mariñeiriño da nosa ribeira, de día traballa, de noite pineira, de noite pineira, de noite pineira. Mariñeiriño da nosa ribeira. A xubila e a beixala, a costiña de San Pedro. A xubila e a beixala, a costiña de San Pedro. A xubila e a beixala, caeu na cinta do pelo. A xubila e a beixala, caeu na cinta do pelo. Ese se che foi na deixar así, botaras de lazo, cintas o mandil, cintas o mandil, cintas o mandil. Ese se che foi na deixar así. Viva o río, viva o río, o río ha de vivir. O que non queira que viva, os ollos lle han de cair, os ollos lle han de cair. Ai, alelo, ai, la, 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 en no medio da ría, o compás do cantare, o ventiño que viña de lonxe, axuda o gaiteiro a tocare, axuda o gaiteiro a tocare. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. Facía mención fai un anaquiño
a este ano das letras galegas tan importante da poesía oral, e como non podía ser de outro xeito, ainda que nos lle damos moita importancia aos coros galegos, pois temos que dar moita importancia ás cantareiras. E sendo de Xacarandaina máis, tendo en conta que o primeiro grupo de pandereteiras que subiu ao escenario foi o de Xacarandaina, algún hai por aí, polo público. Entón, nós o que facemos tamén no coro de Xacarandaina é coller algunhas desas pezas de pandereteiras, das cantareiras, e levalas un pouquiño ao noso terreno dos coros. Facemos un pouquiño, pois, coa licencia de todas as cantareiras o que podemos. En esta ocasión, pois, buscamos unha peza dun sitio que se chama Magán, do concello de Cuntis, e collemos unha xota moi breve, moi pequeniña, que esperemos que vos guste, e nos chamou moita atención porque esas señoras cantaban xa a voces. Non era moi habitual que as pandereteiras, as cantareiras, as señoras que cantasen a voces, pero sí que en algúns recunchos de Galicia, como no caso de Corcubión, ou neste caso de Magán Cuntis, pois sí que pasaba. Entón, pareceu-nos moi interesante poder presentaros unha peza que tamén estreamos hoxe aquí, que se chama Xota de Magán. Nerviosos con este tema, xa vos digo que era unha estrea e que además desde o ano pasado dixemos a San Francisco Javier hai que levar unhas novas estreas e esta xa tiñamos pensada hai tempo que a queríamos estrenar aquí. Moi ben, fixeche moi ben, moi ben. Agora, imos facer unha peza que é para todos coñecidísima, pero non sempre que levamos os concertos temos a necesidade de facela. Unha porque é moi popular e outra porque tamén é moi coruñesa, non? E é moi coruñesa non porque sexa recollida na Coruña, nin porque teña corte tradicional, sino porque tamén é unha peza de compositor. E do compositor da Coruña, Rogelio Groba. Rogelio Groba, como todos sabedes, foi un compositor que bebía moito da fonte tradicional. Collía esas melodías que todos coñecemos, pero lles daba un carácter, digamos, máis lírico. E nos creemos tamén que, a pesar de que temos unha responsabilidade coa música tradicional, pois tamén temos unha responsabilidade cos compositores que son galegos, non? Entón, neste caso, ímonos a interpretar, ainda que xa me cantou un paxariño por aquí, que xa escoitachedes nesta parroquia, nesta tempada, esta mesma peza, pero non nos importa, o Halloween. Como soy loco
Bueno, de novo esta introducción dos gaiteiros lévanos a que fagamos unha última foliada que se chama Val Xestoso, o concello de Monfero. Agardamos que vos guste. Bueno, e así como que non quera cousa, chegamos ao final da nosa viaxe. A nos pasounos volando, pero bueno, en algún momento teremos que acabar, non? Bueno, estamos agradecidísimos, non o podo dicir máis veces, de voltar a estar aquí. Por moitas razóns. É un gusto cando un grupo como que teño a sorte de dirixir ben motivado a un sitio, porque o único que pode facer alguén que está motivado é algo que estea moi ben e transmitir as cousas de boa maneira. Pero tamén é certo que vimos motivados porque non hai en ningún sitio do mundo que nos aplaudan como este público, especialmente esta primeira fila. Moitísimas grazas por convidarnos un ano máis e nos, pois na medida do posible, sempre que queirades contar con nós, pois aquí estaremos. Felicitámosvos porque non é fácil facer unhas festas, non é fácil facer unhas festas tan grandes como as de San Francisco Javier. Noraboa a todos e sobre todo felicidades por incluir a música tradicional nos vosos programas de festas. Moitísimas grazas. A ver se todo o mundo colle o exemplo desta fantástica parroquia. Bravo. Despedímonos cunha peza do sur do concello do Covelo, muiñeira
e Xota de Lourido. Mais ben, Xota e Muñeira, para que non se me líe aquí o coro. Esperemos que vos guste e moitísimas gracias. Non temos máis.
Pois si eso... Mira que si temos que repetir todo outra vez. La Borbona! Claro que sí, además é que xa estábamos deseando que non la pediran. Vamos a acabar coa peza por excelencia que sempre facemos aquí. Un ano fixémola ao final de todo e outro ano ao principio, e hoxe outra vez para acabar. E o ano que volvedenos a chamar. gracias a Coro de Sacarandaina, muchas gracias a Felipe Sá, gran comunicador, espero que todo el mundo estará contento. Vai a pechar o acto don Severino, o noso párroco e vicario episcopal territorial da Coruña. E antes, tres recadiños que me pasa a Comisión de Festas. En primeiro lugar, a Comisión de Festas quere pedir disculpas ao coro por non telos atendido cando chegaron, porque teñen tantas cousas na cabeza que non deron feito. Bueno, entonces, pois disculpados. Pido un aplauso para a Comisión de Festas polo traballo que está facendo. De don Severino, porque sin a Comisión de Festas e o cura párroco isto sería imposible. Como di Felipe, isto intentan contentar a todos, é moi difícil, pero creo que se está conseguindo. O segundo recado é que mañá vais a sortear esa gran cesta, así que non se olviden de comprar rifas para a cesta, e aparte unha axuda para a Comisión de Festas importante, porque isto sin cartos non se fai. Os cartos hoxe en día son fundamentais. En terceiro lugar, cando ao principio dixen que a Coruña está toda implicada en Sacarandaina, e tamén pido un aplauso para a presidenta de Sacarandaina, que é deste barrio, e desta parroquia, que é Patricia Miña. Era encargada de presentar este acto, pois por motivo non pude asistir, me tocou a min este embolado. E en último lugar, isto non acaba. Mañán, teño aquí a chuleta porque hai tantas cosas que se me olvido. Mañán hai un mix. A primeira parte é a Coral Santo Ángel da Policía Nacional, é casi desta parroquia, porque ven moitas veces.
Habrá música habaneras, música galega, música de películas, hasta My Way, que cantan todos os anos, xa sabemos casi de memoria, non? E a segunda parte, volvemos á música tradicional. Hai un grupo de cantareiras que ensayan nesta parroquia, que está aberta a moitísima xente, que é o grupo Vento Mareiro. Entonces, na segunda parte, habrá música tradicional outra vez con Vento Mareiro. Así que, sí, recomendo. Sí, claro, vai ben. Os consideramos como nosos, porque só lle falta para el Vento Mareiro da parroquia de San Francisco Xavier. O mércores, moi recomendable, a primeira vez tamén que veñan a esta parroquia, como pasou a Sacarandaina cando veu hai 2 anos, pois é un grupo que lles recomendamos encarecidamente, porque é a primeira vez que veñen, pero merece a pena, que é o grupo El Acorde Secreto. El Acorde Secreto é un grupo de máis de 20 voces, casi todas femeninas, tamén hai alguna masculina, que van a facer da voz un instrumento e van a facer con súa voz cancións do século XX, cancións conocidísimas, de música de películas, cancións que todo o mundo coñece. E a máis é o día propio do patrón, o día de San Francisco Javier, que ese día a 7:30 da tarde é a misa solemne. Despois da misa solemne, pois haberá a actuación deste grupo, que é El Acorde Secreto. Moi recomendable para todo o mundo que poida asistir. E depois acaban o que as actuacións aquí neste Salón de Altos, empeza a festa verbeneira, que tamén fai falta, porque sin verbenas non hai festa. Entonces, o xoves 4, vai haber a gran verbena na primeira parte con Xilo, Alba e Selu, é un trío, pero na segunda parte a gran actuación da Orquesta Os Satélites, que tamén é outro emblema da Coruña, é un emblema de Galicia, non podo decir nada máis dos Satélites, que é das mellores orquestas que temos en España. E aparte que non é orquesta de espectáculo, pero é unha orquesta para bailar, que é o que se necesita nas festas, bailar. O venres 5 de decembro, pola mañán, habrá pasarrúas ou pola tarde, non sei exactamente se haberá a comisión de festas. Pola tarde, bueno, pois pola tarde, pasarrúas polo barrio a cargo das charangas BB máis os celtas, e pola noite gran verbena, polo dúo Caramba e pola orquesta Miramar. Isto sigue. O sábado 6, pola tarde outra vez, actuación a cargo da charanga Os Galácticos, e pola noite gran verbena amenizada polo trío Alborada. E o domingo, que vai a ser tamén o día importante da festa, porque como hai 3 semanas é sempre menos concurrido, pois de 12 a 1, se o tempo permite, actuará a banda municipal de música de Baixo da Carpa, a ver se nos acompaña o tempo. Se hai moita chuvia e moito vento non creo que actúen, pero bueno, vamos a ser optimistas daqui ao domingo, a ver se temos sorte e non chove. E a 1, a misa solemne, cantada polo coro parroquial, dirixido por Lita, aquí presente, que animou moito a festa. E despois da misa solemne, a sesión vermú, non pode faltar a sesión vermú, amenizada por Begoña e Nuria. Eu creo que xa está ben, porque xa hai que descansar despois de tantos días, non? Bueno, pues moitas gracias a todos, e agora de cerro acto, por favor, don Severino. Moitas gracias. Aquí é fácil despedir. É fácil despedir. Sacarandaina ten historia, ten pasado. Sacarandaina ten presente e polo que se ve ten futuro. Ten futuro. Con vos directores fanse vos coros, con vos voces os directores están cantando, con os gaiteiros así, bueno, entonces Sacarandaina ten todo bo, ten todo bo. Entonces nos estamos encantados en que cada año veña, sí. Di Javier que xa acabou o domingo, un poquillo cansados sí que estamos, pero cando empezamos a actuación, pero cando acabamos vamos tan contentos que casi nos olvidamos de que estamos cansados. O sea que foi unha actuación maravillosa, extraordinaria, así que vamos todos, supoño que vamos todos moi contentos, verdad? Sí, contentísimos. Telos aquí e de que o público tamén nos responda, porque están sempre voluntarios para vir, de marcha con unha sonrisa de orella a orella. Así que nos tempos que corremos, que hai moitas cousas boas, pero tamén hai algunha que non é tan boa, entonces estas cousas tamén nos dan un poquillo de ganas de vivir. Non vos cansedes de cantar, de bailar, de ser vos,
ha de ser vos, vale? Boas noites a todos e hasta que nos besamos. Unha oferta para Patricia. Antes de nada, tamén que se me olvide que isto poden velo na página web da parroquia www.sanfranciscoxavier.com, que gracias a José Miño e aos colaboradores podemos facelo. Entón tamén o grupo de Sacarandaina poderse escoitar de novo. Deixenos uns días para podelo subir á web www.sanfranciscoxavier.com. Entón volverán a disfrutar deste concerto eles e todos os que participaron. Don Severino. Pues boas noites a todos e hasta que nos besamos. Siempre cosas bonitas como esta.